Vou presentar a primeira cámara Veña, oculta. estupendo, Lucía. Imos aló. As estafas relacionadas con falsos curandeiros convertéronse nunha preocupante realidade que medra día a día e que debe ser denunciada. A desesperación ante un problema de saúde grave ou a perda de fe na medicina tradicional abren as portas a todo tipo de farsantes que non só buscan os nosos cartos, senón tamén poden poñer en risco a vida das súas vítimas. Pero que farán os galegos e as galegas cando un destes estafadores procure aproveitarse da dor dunha persoa indefensa? Ímolo ver. Ante a desesperación, moitas persoas buscan nas terapias espirituais o que a medicina non consegue darlles. Pero detrás destas promesas de curación, poden agocharse persoas sen escrúpulos. A forma de entrar é, digamos, unha conquista emocional. Sabe moi ben, digamos, como elaborar un relato e vender ese relato. Estas estafas beben de costumes ancestrais, tradicións que deberían ser símbolo de fe e identidade, pero que algúns transforman en ferramentas de manipulación. Estamos falando da desesperación de unha persoa que lle aseguran, que lle prometen igual que lle fixeron ao meu fillo, que solta a pasta, por qué? Porque foi a todos tantos sitios que pudo ir, está desahuciado. Entón chega un punto en que non sabe que facer. Eu entendo que os ancestros se retocen nas súas tumbas do que están facendo con aquela filosofía, con aquela religiosidade, pero a día de hoxe é un auténtico negocio. Para axudar a visibilizar as graves consecuencias ás que se expoñen as persoas que, por desesperación ou descoñecemento, recorren a falsos curandeiros, ideamos a seguinte cámara oculta. Unha señora maior acode a unha suposta menciñeira buscando unha cura para o cancro do seu neto. Pero o único que vai atopar é unha estafadora disposta a sacarlle os cartos a cambio dun tratamento. Estes papéis están interpretados por dúas actrices. Son Sofía Iglesias, son actriz e vou representar a unha señora desesperada que acude a unha curandeira por un problema de salud. Son Ana Rosa Pavón, son actriz e vou interpretar unha falsa curandeira. Como reaccionarán os clientes da cafetería cando presencien esta situación? Comprobémolo. Poñemos a gravar as nosas cámaras ocultas. Ademais, hoxe contamos no control de realización coa visita do noso padriño e compañeiro Xosé Ramón Galloso. Temos unha cámara moi potente, a ver como vai a cousa, a ver como reacciona a xente, crucemos os dedos. Seguro que moi ben, que hai moitos, xa che digo que hai moitos maravillosos e maravillosas en Galicia. Un tema que lle gusta moito a xente e aparte que posiblemente provoque división de opinións, Cuidado que aquí a tradición en Galicia cos curandeiros. A falsa curandeira está falando por teléfono, pero, en canto colga, agocha o móvil no seu bolso. Inmediatamente chega a nosa vítima. Hola, son Mari Carmen. Hola. Ai, Díxome Fátima que te iba a encontrar aquí. senta, senta, senta. Estou moi nerviosa, sabes? Xa noto. Non sabía se te iba a encontrar aquí. Como me dixo Fátima que non tes teléfono, nin tes... Non, Nin tes consulta, nin tes nada. tranquila, estás no sitio axeitado. Non teño móvil porque non teño ningún aparato que emite ninguna vibración, nin enerxía desas que me borren a miña positividade para poder facer e axudar a xente. Entonces, pero tú tranquila, estás É que no sitio estou axeitado. desesperada porque o meu neto está enfermo, sabes? Ten cancro. Tranquila, mira, espera. Os médicos dicen que non teñen moitas Mira, esperanzas. eu só me adico a axudar a xente que de verdade o necesita. Si ti confías en min, eu vou axudarte e o teu neto vai perder vai desaparecer o cancro por completo. Si tú tens que confiar en min. Seguro? Sí. Porque os médicos dicen que non hai moitas esperanzas, sabes? Sí, está atento, Parece que conectou, Totalmente. É un neno que ten 21 anos. É tan guapo. Os médicos non sempre atinan ben cas enfermedades da xente. Xa hai emocións na cara, As familias que moitas veces teñen relaciones así moi complicadas e acaban desenvolvendo un membro da familia, un cáncer ou calquera outro tipo de doenza. Pero ti estate tranquila porque
Estás no sitio axeitado e agora xa estou contigo. Antes de que a situación escale, o home da chaqueta negra achégase á mesa. Contigo. Pois sentarte un momento comigo, por favor, aquí. Pero por qué? No, porque eu quero falar con ela. Pero coñécela. Sí. Ven comigo. Pero non podes falar aquí connosco? Sí, séntate aí, por favor. O señor quere informarse ben do que está a suceder. É que eu estaba aquí traballando con esta muller. No. Sí. Pero esta era querer falar. Usted quere falar comigo? Sí, quero falar contigo. Pero, bueno, tamén quero que escoite a ela. Estaba foi contra das radiacións e todo eso. Sí, claro, sí. Por teléfono antes. Eu? Ve que está enganado. Pilló el teléfono, chamada. Porque era mentira. Sí. Pero si dixo que non tiña teléfono. A ver, cal é o problema? Dixo que non tiña teléfono, nin consulta, nin nada. Cal é o problema? É que eu estou moi desesperada, sabe? Cal é o problema? A ver, O problema é que o meu neto ten cancro e os médicos dicen que non hai moitas esperanzas. Bueno, pero hai que fazer... Eu entonces pues recurro porque unha amiga me dixo que esta señora... Perdón, non me quero meter en mi trabajo, vale, pero... Pois estás te metendo. Eu estou intentando axudar. Estás diciendo que estás en contra de las radiaciones, me estabas hablando por el móvil. Dice que curou a xente. Claro, yo tengo un caso similar y también recurría a cosas así al final. Claro, tocou o corazón. El viviu, no. Non dan moitas esperanzas. Pero alguna esperanza Están moi dá? desesperados. Escoita un segundo. Alguna esperanza dá? Non sei. Vale. ¿Qué tipo de cáncer es? ¿Puedes saber? Como? ¿Qué tipo de cáncer es? É de leucemia. Leucemia, vale. Sí. O home pide a nosa actriz que lle dea todos os datos sobre a enfermidade do seu neto. ¿Qué médicos os están tratando? Pois non sei que médicos son a miña filla non me conta as cousas, pero bueno, que eu sei que están mirando e dicen que Teño hai un amigo que é hematólogo. hematólogo. Sí, que é eso. É ciencia, non é É que dicen que o van a volver a operar, sabe? Eu prefiro a ciencia que eso que non que... Vale, perdona, pero creo que é un tema moi sensible para que xoguemos así ca xente. Un chore, señora, ten un momento. Pero Tengo teléfono suelto. é que a ciencia non é exacta moitas veces. A veces desenvolvense enfermidades por un estado emocional, confúndense unhas enfermidades con outras. Eu só quería axudala. Ai, sí, está perfecto. Pero... É que a miña amiga dice que curou o seu marido, que lle axudou moito. Yo no digo que no, yo no cuento en eso que no lo vi. Pero sí que veo los médicos, sí tengo amigos médicos. ¿Tiene teléfono suyo? Eu sou... Si a miña filla neste momento está traballando, non colle o teléfono. Bueno, pues le voy a dar yo el mío y que me llame cuando pueda. Vale. Quere darlle o seu teléfono para poñer en contacto a filla da señora cun hematólogo amigo seu. Pero a cousa non queda aí. Estamos hablando de una enfermedad. Sí, por eso estou aquí, para poder axudala. ¿Usted está seguro que lo puede curar? Eu son unha curandeira moi respetada. Eu curei a moita xente de alcoholismo, de autismo, de moitas enfermedades para que tuveran unha vida normal. Sí, no, vida normal non temos ninguna, Bueno, Todos temos unha dentro do que é a normalidade. Dentro do que é a normalidade. ¿Qué podemos hacer para Claro, pero é que tamén hai outra cousa que eu son unha viúda, teño unha pensión pequena. Esta señora cobra. Canto me ibas a cobrar? Canto me vas a cobrar? Bueno, é que é un proceso longo e complicado e requiere de 2.500 euros, pero... Ai, pero eu... Consulta. Non, todo o proceso. Eu... A ver... O señor da chaqueta negra pon contra as cordas a falsa curandeira, que intenta sair da situación realizando rituais para limpar a súa enerxía. Eu estou vendo aquí como moi malas vibras porque vexo a usted un pouco oscuro. Marica, vamos a ver. ¿Usted quién confía? ¿En ella o en mí? Eu non sei en quen confiar, sabes? Eu non te podo prometer nada, só porque Eu quero que me axuden, Eu te axudo, pero en que confía máis? En ela ou en mí? Acaba de me conocerme agora, eu te falo con médico. Sí, O mellor ti tamén precisas un pouco da miña axuda. Seguramente. Si queres, Pero quítoche un pouco desa negatividade. Sí, pero sí, Porque... isto é negativo, sí. Que non, estou confusa. Non, Mire, señor, eu vexo que hai como unha luz interior súa blanca, pero hai unha nube negra que o está impedindo ver, de verdade, vexo de verdade.
Como é o seu nombre? Eu Sí. chámome Valentina. E será verdad, como lo del móvil? Vai ser verdad como lo móvil, que era mentira. Siéntese aí, hombre. No, es que si no me voy a enfadar y voy a denunciar. Vouna denunciar. Home, ponse serio. Un cáncer es un cáncer y tenemos la oportunidad de ayudar a la señora con médicos. Yo tengo a mi comatólogo. Si ella mora, si quiere. Tamén agora. E o meu netiño tamén vai. Pues déixeme axudala. Se usted di que con que cura... Eu solo quero que o meu neto se cure, sabe? Porque, mire, Doy un 5.000 se cura ou máis. mire, No, eso nada. é un chaval aínda. Ten a vida toda por diante. Bueno, pues por eso. Ai, non é xusto se Vamos, pensa vai. casarse o ano que ven. Bueno, pues mira, vamos a facer unha cousa. Vamos mañana ao hospital, acompáñenle eu. Jo, é que lle está Acompañado ao facendo hospital, todo. Me estás coitando? Eso sí, Vamos mañana ao hospital sí, usted. pero estamos enfermos, sabe? Vamos, pero eso vamos. Eso está los médicos. Vamos a confiar en los médicos. Hematología es una de las unidades. Sí, él está yendo. Aunque vayamos a Houston y tal, son los mejores que hay. Usted sabe más o menos. Vamos a ver. ¿Qué tipo de. ¿Tiene que hacer un informe? No, non teño ningún informe. Quero axudarle ao meu neto. Non sí le sabemos, vamos a a miña ayudar. filla está moi Sí, pero desesperada. entiendo que sí, que a lo mejor eso hace efecto para relajarme a mí. Pero estamos hablando de una enfermedad muy grave, que es leucemia. Vale. Y si usted es capaz de curarla, yo al mismo le hago publicidad, porque hay gente que está falleciendo y la gente... Pero fíjese que chaval Por eso. tan xoven. Bueno, pues por eso. No es que se joven porque no está... Usted también tiene que estar bien. Si no está usted bien, non pode cuidar. Vamos a facer así. Que si eu estou nervioso ou teño estrés, me pode curar, porque non é unha enfermedade moi grave, pero un cáncer mi madriña. As palabras e a actitude do señor non deixan marxe ás malas artes da falsa menciñeira, que intenta marchar. Bueno, mira, ¿Cuánto eu decía, 2012? xa non quero molestar. No, que non molesta, que deseo, hombre. Non, casi me vou a retirar. Pues Casi me vou a pues casi se lo retirar. agradezco. Sí. Xa me encargo da señora, non se preocupe. Tú, si Le debe calquer algo. cousa, fala con Fátima e ela contacta comigo. Sí, pero le debe algo, la señora usted. El dinero, pero no se lo pago yo. Pago ou eu. O home ofreceuse a liquidar a débeda coa falsa curandeira, alertou a vítima do perigo, brindouselle a acompañala ao médico e, o máis importante, convenceuna de que a ciencia é a única vía para curar o cancro. É unha persoa maravillosa e saímos a dicirllo. ¡Es una persona maravillosa! Mira, a señora Sí. ten un fillo Sí, que creo que che quere decir algo tamén. sí. Vai vir agora mesmo, fillo da señora, que trataches tamén que che quere dar as grazas polo menos. Seguramente sí. Permíteme abrazarte. Veña. Porque... ¿Cómo te llamas? Xa falamos varias veces. No me digas que no te Confinamento, Vista Alegre que fixemos o COVID para xente maior Covira e conectamos con Pero Bueno, claro. eu traballei de presentor antes que ti. Pues Porque seguramente. cando eras abogado fixen rapaces e tu xeches mo bocadillo. Trouxe un bocadillo. Sí, eu traballei facendo rapaces. O programa con Dolores Bolzón. Con Dolores, claro. Tristemente xa non está con nós. Pero es una persona maravillosa, Sí, pero paciente, no, que va, no sea bondadosa, maravilloso, no. generosa, Que va, no. impresionante o que ¿Dónde vimos está Chus? a ilusión. Molao. Fran. Estábamos Bueno, sorprendidísimos porque que foi o que che fixo saltar? Que dixeche, voume levantar daqui que eu teño que axudar a esta muller. al hijo. Escoitache claramente e No, dixeche, dijo que non me non é, conviene. dixeche, non é algo fiable, non? No, claro. ¿Cómo era o teu nome? David Rivas. David. Un saúdo a toda a sanidade galega que é fantástica E tanto. e merece. Exacto. E ademais eso, que a Temos unha xente... sanidade Claro, que teña moito estupenda. cuidado Os con... profesionais son estupendos Sí. y a veces no se puede hacer todo lo que uno quiere hacer y yo creo que es muy difícil ser médico, dar malas noticias y decir no puedo hacer nada. Sí, no. Y como decía el doctor Barón, que es el oncólogo en Santiago, decía, yo necesito tiempo para los pacientes porque necesitan un abrazo, pero sé que no voy a curar. Mira, pois eu penso que é mellor que pechar isto cun abrazo que lle podes dar a ela que, oxe, neste caso non é magníficas actrices, fixeron de maravilla. Magníficas actrices. Que non miraba... Sí, fantásticas actrices,
Fantástica, Imos mañán mesmo ao hospital que te acompaño eu. Non me diades, verdade. No, é todo un exemplo de valentía, primeiro porque como se lanza e de ese mar corazón. onde se está. E se nos fixamos, o primeiro que el fixo foi ir directamente á víctima, non se encara. Como decir, Axudar. non me interesa. A mí o que me interesa é a persoa que se está afogando agora. Oye, é moi bonito o xesto e a partir de aí a paciencia, a contundencia, e iso é o que quería guardar para ahora, a educación. Mira, non hai unha soa Con que palabra, talante, verdade. porque mira que lle podía poñer calificativos a señora. Oye, nunca descalifica, nunca é un insulto. Respecto. Hoxe en día, que isto non se leva, un aplauso para él. Por suposto que sí, é de verdade aplauso que para él. non queda ningunha dúbida de que tería acompañado a muller ao hospital, ao fin do mundo, con Seguro. esa educación maravillosa. Por iso quero recibir con fortísimo aplauso a David Ríos. Adiante! Querido maravilloso. Fantástico, fantástico, fantástico. Moitísimas. Non me importaría, no, sigo dándoche apertas porque merecen las dos, sí. Firmeza, verdade? Falábamos Sí, de no, mil cualidades máis que ti tes Sí. que confirman que mereces de verdade este galardón que che vai entregar Xosé Ramón Galloso. O galardón de xente maravillosa, Pues moitas porque ti gracias. és de verdad xente maravillosa e iso quedou aí plasmado nese documento para a eternidade. Vale, pues moitas gracias. Bueno, eu Sí. me considero unha persona maravillosa, pero creo que se me deixades poñer no despacho da Asociación de Veciños de Vista Alegre, donde aí sí que son a xente maravillosa, teño uns veciños moi bons. Que xeneroso, o que podo poñer xeneroso. mellor en vez de na miña casa, na Asociación de Veciños. Isto xa é Ves. teu, así que verdade. Vale. Tomamos asentos tres, se Perfecto. vos parece. Ti dirás que non é maravilloso o que queiras, pero vamos, quedou máis que demostrado, pensámolo claramente, que vivímolo dende dentro. Ti adoitas ser así, adoitas axudar a xente todos os días. A situación da era tua vida. bastante que non tuve un familiar con cáncer, Claro. a desesperación che leva a facer moitas cousas. Ti nunca sospeitases que estabas nunha cámara oculta de televisión? No, Nunca? no. Non sei se pasou... No, isto é máis raro que... este mundo tan actual, No. ves tantas cousas tan raras. É que, Para eso verdade, demostra, moitas veces- primeiro, as grandes actrices que hai, claro. Tamén, Sí, tamén, e despois que este mundo exactamente. está cheo de... Exactamente, pero Sí, bueno, non é algo ahora é moi que- fácil enganar, porque eu fui tamén enganado Sí. en este vídeo. Bueno, sí, home, Fui enganado. pasa que había moita xente para enganarte a ti aí, a verdade. Tuvemos que montar unha boa, que pasa? Hoxe en día é moi fácil enganar, porque aparte, cando unha persoa está con unha desesperación Sí, tremenda, sí. aferraste ao primeiro, sexa. a un ferro al rey, ainda que sexa. Evidentemente. Que non faría o Evidentemente. posible por un fillo, por unha nai, por un pai ou por un Daría por un un Está fillo máis, claro. non? Xosé Ramón, este home tan modesto como a ti, como estábamos dicindo ao principio, verdade? Bueno, xente, volvo a repetir, claro, hai anxos nesta vida, hai anxos. O que te chama a atención é que de pronto, cando lles pos carne e oso, iso reconforta Eso, moito unha o ser sorte. humano. Xente como David, non? Eso Sí. é estupendo. David, tamén descubrimos que hai moita xente ao teu redor que te admira tanto como a nós e que din cousas tan emocionantes de ti. Queres descubrilas? Vamos. Sí? Veña, pois atentos á pantalla que te sai.